en primeiro lugar, vamos a empezar. Buenos días, en primeiro lugar. É que iso está precioso. Vexo moitas exposicións e esa está ideal, está lucidísima, vamos. E darvos a enhorabuena aos que participastes, os que non, miradeas ben. Vamos a empezar. Primeiro, para ter unha camelia, se supón tanto dunha forma como doutra, que hai que sembralas, non? Todos sabedes de como salen as semillas? Nunca as vistes, as semillas de camelias? Que veñen nunha mazanciña, ábrese e teñen varias semilliñas destas dentro. Bueno, pois esas semillas, cando chega o otoño, recóllense. Procurade poñelas antes de 15 días, un mes, porque parece ser que teñen fecha de caducidade, que se pasa moito e non se gardan, seca o de dentro e despois non se reproduce. Bueno, pois eu recollo as semillas cando é época e plantoas. Agora vos enseño moi xuntiñas. Mais ou menos, non sei se vedes desde aí, así a unha distancia como de 2-3 centímetros en cuadrado. E despois poñemos unha capiña de terra como de 2 centímetros por encima. E con isto reganse. Ben regadiña a caixa, poñedes unha caixinha destas e facedes unha especie de invernadero, ou ben con bimbios, sabedes todos o que son, non? O da talasparras. Ou ben cun alambriño ou co que poidades. E colledes plástico transparente, envolvédelas como se fora un paquetiño, ben envoltiño, precintádelo e deixádelo así, pois desde outubro, noviembre que as sementades, hasta ahora, febreiro, marzo, que empezan a nacer, sabedes que empezan a nacer. Entonces, ahora en febreiro ou marzo, cando queirades, vades destapando os lados, deixades como un túnel, para que vayan aclimatándose ao ambiente que hai. E elas van medrando, van crecendo e tal, como un mes. Cabo do mes xa as podedes destapar. Si queredes que vos crezcan máis altas e non queden moi baixiñas, poñedes un toldiño oscuro por riba, como as coles e como todo, canto máis tapadiñas están, máis altas crecen. E se non, pois, deixádelas así, crecen máis piquiniñas e máis redondiñas. Bueno, pois iso é o que hai. Despois eu, cando pasa así no otoño ou por esta época, antes, despois, o ano seguinte, trasplantoas. E fago como un rejo, como se plantara coles, pero camelias, non tan fondas, ben postiñas, un rejo ou unha fila ou que queirades. E deixoas, e ao cabo de 2, 3 anos, 4 anos, florecen. As que botan a flor sencilla, eu despois aproveito, pois porque vamos a facer despois para insertar. E as que botan a flor doble que me gusta, gardos e teños. Todas son distintas. E podedeslle poñer o nombre que vos queirades, porque van a ser distintas ás demais que haxa por aí. En algo se diferencian todas, non hai dúas iguales. Entonces, pois tendes unha camelia vosa, como ten aquí un señor que non sei onde me vai, que estaba aí sentado, que se chama Manolo García, e ten cousas preciosas, ten aí unha exposición e moitas ondas del que as ten impresionantes. E outras son máis corrientiñas. Bueno, pois con iso, despois, as que son boas e queredes reproducilas, agora empezamos e vos dixo, isto queda así, pero eu teño aquí. Colledes as ramiñas, unha, dúas, tres, as que queirades, lixeiriña, e facedes esta quilla, non moi grande. Esta mesma podemos facer 3. Para ver, chegan vos ben. A mesma. Con un cúter, con un cuchillo, vale vos calquer cousa, para facer. Eu este porque me dá máis xeito. Collo e corto en redondo e fajolle unha mosquiña. Estou mirando porque iso da mosca é moi importante. E vos direi o porqué despois. E fajolle unha mosquiña. Se as queredes mirar de cerca non tendes problema, Se levante unha que as folla. E sempre 2 follas nada máis. Mira, aquí hai máis. Canto máis cortiñas son, mellor é o asunto, porque non teñen tanta carga e parece que enraizan mellor. A mosquiña faise, porque se na máis se cortara por abaixo, era un trociño pequeniño, pero ao cortarlle un pouquiño máis, é máis trozo que se ve de madeira. E iso, ao mollalo en hormona,
que agora non teño aquí, pensei que ia meter na caixa na metín, pero é unha hormona que hai de enraizamiento para tallos duros, mollase como 1 centímetro, centímetro e medio, métese naquel polvo. E ca mesma, isto mesmo xa vale, eu na terra fajo un buratiño. Fajo os buratiños como de 4 centímetros cuadrados. E no buratiño meto despacio hasta quilla e apreto ao redor. Sabedes por que fajo burato? Porque se a metera de repente así, o polvo limpiaríase e enraizaría algo por arriba que enraizaba, pero mal non valdría moito. Entonces, as taquillas así podedes, se teño unha folla moi grande, como hai algunhas, cortarlle a mitad, non hai problema, non pasa nada. E ao cabo de... Isto faise en agosto, julio, agosto. E agora, nesta época, foi cando as fixen, temos aquí. Esta ten capullo e todo incluído. Teñen, se vos fijades, raiciña. Tamén podedes pasar, vai mirando, porque teñen a súa raiciña, vedes que enraizadas están. Todas teñen a súa raíz. Podedes pasar máis queredes, porque... Aí, aí. Estas son feitas de agosto. De agosto. A primeiros de agosto. Unhas teñen máis, esta está máis limpia. E outras teñen menos. Pero todas están enraizadas e se vedes o cachiño que se lle cortou é onde máis raíz ten arredor. Bueno, gracias. Bueno, se hai que empezarlo casi. Todos sabedes o que é, non? Isto eu normalmente collo varias xuntas, mollo así, sacudo e vedes, simplemente eso. Claro, isto é polviño, se o meter así directo na terra, limpiarío, pero ao poñelo no buratiño que fixen e apretar arredor, queda. Entonces, eso, que tendes que facer? Despois de poñer todas as taquillas ben postiñas nunha mesma postura que eu aquí puxenas máis ou menos, cortei a folla porque era moi picuda, facedes o mismo que cas semillas. Un invernadero, envolvédelas e tapádelas. E hasta esta época non se destapan. Eu destapeinas estas hai unha semana. Xa vedes, están perfectamente todas enraizadas. Eran bandexiñas de 104 e salíronme 103. Non está mala cousa. Entonces, eso é outra forma de reproducir o que vos gusta a vos, ou que o veciño ten unha camelia que vos gusta e vos dá unha ramiña. Sempre coller, eso sí que non vos lo expliquei, a parte nova. Mismo aquí, isto creceu hasta aquí, primeiro hasta aquí, despois hasta aí, e agora isto é novo. Esta parte nova é a que se procura estaquillar, porque tendes moitas máis probabilidades que co vello, non? Eso é fácil. Bien, pois eso é. Despois das camelias salen vos moitas, mirad. Aquí traigo unhas poucas que son de semente. Isto despois queda aí. Isto é todo de semente. Como vedes, hai cousas moi bonitas. E xa vos dixo, ao lado de Manolo non podo competir, é vosso veciño. E ten ali cousas impresionantes. As feituras, mirar, esta, se vos fijades, é como un crisantemo. Ten aí aplastadiña, pero sencilla, pero é bonita. Porque é que non hai dúas iguales. Mira, esta é dunha que se chama Merry Christmas e que dá camelias preciosas. Este é un rojo bonito, aunque non sea sencilla. E despois hai estas variedades que veñen todas das tamas. Tama noura, tama... Pero que esta mismo, estas son fillas da Merry Christmas. Pero hai moitas, moitas variedades. Destas formas hai nas dobles que non tiña agora. Este é desos tipos tamén. Despois tendes as de olor. Ide pasando a ramiña. Esa chamase Grisí Cenchucha. Pero huele a anís. Este é unha yusinensis, ven de Yunnan, tamén huelen. Non sei se hai outro por outro lado. Sí. Pero non son de semilla, tamén as de olor. Sí, tamén salen de semillas, sí, tamén. Ademais, a Grisí Cenchucha teño comprobado que fixen de semilla e saleu exactamente igual a nai. Esta igual, salen exactamente iguales. Esta camelia é sencilliña, pero ten unha curiosidade. En verano, os brotes son rojo intenso, son color viño, e fai precioso. Tamén, se queredes pasar por aí, para que vexan que non é só unha variedade, estas son rechinas. E vamos a ver, estaban en cuntis caxeadas que hai, mira, están un pouco... Esta é a mesma, esta é a mesma. Bien. E esta é a camelia do té, porque todos tomamos té de vez en cuando,
pero pensan que é de calquer cousa, non. O té é desto, despois os outros son tisanas, son, chamalle como queiras, pero non é o té. O té é a camelia esta, té chinensis. É unha camelia que eu teño, non vedes como están, de que? De que cada vez que empezan a brotar agora na primavera, corto sempre as 3 últimas folliñas ou as 2 últimas, cando están tiernas aínda. Entonces collo sempre así, repelo todo, e que fago? Nunha bolsa deste tipo de papel, esas que hai aínda de papel, meto as al dentro, e para que me seque máis rápido e quede co color verde bonito, poño as diante dun deshumificador, poño unha silla, unha mesa, unha cousa que dé a altura do deshumificador, e unha distancia de 20 centímetros, poño o deshumificador enfocado á bolsa, entra aquel aire e secas, pois en 24 horas, en 2 días, quedan sequiñas. E é moi sano, eso vos lo digo que é sanísimo, tés. Non, a flor bota en verano, sí, en agosto, setiembre empeza ca flor. Pero tes faz a infusión? Da brota, da folla, son as follas o que se iso. O quedar sequiñas podelas moler ou podelas deixar enteiras, eso vai a capricho. Según parece ser unha amiga que estuvo en Vietnam, dice que ali que se levantan pola mañán, que van á horta, collen unhas ramas, métela nun pucheiro grande, encheno de agua, e ala, a beber é o que se bebe. E despois acaban aquelo e no mismo restos volven a botar agua. Non se molestan en cambiar as follas, non. E dice que eso é moi bo. Xa sabedes que é diurético, antioxidante, antiengrasante, teno todo. É saniño, é unha bebida moi refrescante para verano. Para verano se colledes dese té, é erva luisa. Facedes unha boa xarra pola mañán e deixades enfriar, tendes unha bebida refrescante para todo o día. Non é facer propaganda que eu non vendo, pero é efectivo, Bueno, pois tendes eso é a forma de reproducilas. Ahora, enxertalas. Vamos a quitar isto de aquí xa. Non, vou vos decir, acordar sabedes acordar? Non, vou vos decir. É moi fácil, moi sencillo, aunque despois teña que eso. Os acodos tamén che son vos, e máis vale para os limoeiros, para os naranxeiros, vale para todo. En primeiro lugar, vamos a ver, temos que coller unha camelia e a rama que nos interese. Sabedes que a veces queremos isto é a plantiña pequena, pero nós temos, bueno, esta rama é bonita, é tierna, é nova, vou a acodar. Eu empezo por coller un alambriño. Nesta época, vou vos decir, e collo o alambriño e ato no sitio que a mí me parece máis idóneo para poñer despois o acodo, que non teña moitos follas, nin este moi bello o sitio, nin tal. Ben apretadiño, que isto con un alicate se é un alambriño mellor facédelo. Dóblase para un ladiño. E eu non lle corto nada, que hai quen lles corta. Pero como fago neste tempo, nesta época do ano, a camelia ahora dentro de pouco vai brotar. O brotar en gruesa o tronco. Entón, xa ela mesmo se estrangula contra o alambre, xa apreta. Entón, despois collo o musgo, deste que teña algo así de meollo, como dixo eu, de terriña, envolvo ben envoltiña, con musgo, ben apretadinho. Ca mesma, collo un plástico, podédelo facer transparente, primeiro, se queredes, e despois negro. Atas arriba. Co mismo alambriño. Como se envolverades un caramelo, igual. Xa non hai máis doutros eu mismo, vale isto. E atas abaixo. Ostra. Aí correuse, pero se está ben apretado o alambre con os alicates, non se move o musgo, pero non se move o alambre. E a plantiña tamén é pequerrecha. Bueno, isto se o queredes facer primeiro con papel transparente, despois poñedes o negro, ten unha ventaxa, que cando vos parezca en agosto ou setiembre, quitadelo negro e xa vedes a través do transparente se ten raíces ou non para podelo cortar. Se non ten, tendelo que deixar. Iso é unha ventaxa moi grande. Non. E despois, eso, que se o facedes agora,
en setiembre, outubro, por aí, xa podedes quitar, porque ela engordou, obligou a parte de arriba a botar raíces, e quedavos este chiño de raíces, hai un mogollón de raíces que cortades por abaixo, poñedelo nunha maceta ou en terra, xa tendes unha planta. Isto vale para toda clase de frutales e toda clase de árboles, que enraícen ben. Fácil, é sencillo e non é moi engorroso ter aí a botella ou tal como se tiña antes, unha botella de lejía. Así é máis bonito. Incluso se queredes o plástico verde ou do color que queirades, podedes elegir. Bien, tendes outro tipo de inserto. Ahora que empezamos polos insertos. Os insertos fanse de moitas formas. Este mesmo xe vale, non pero é moi fino. Podédelo facer de arrime, tamén, outra ventaxa. Vos comprastes tendes unha planta nunha maceta que non vos gusta, ou tendes unha planta que vos gusta e podedes lle poñer outra, como neste caso hai dúas, se vos fijades, decides, bueno, vos vou respetar esta e vou poñer aquí outro color xunto. 2, 3, os colores que vos dé a gana. Buscades un sitio idóneo que este liso, polo menos liso, e buscades poñedelo ao pé de outra planta madre. Isto supoñer, aquí hai un árbol, non? E esta é unha planta pequena. Sujetádela, porque poidades se está moi alto, se non está baixo. Pois facedes o enxerto. É fácil. Aquí colle dureza. Aí. Isto móvese para todos os lados, E isto, se é o árbol, facedes o mismo. Mais ou menos, non fai falta que... Bueno, tendes que acomodalo isto fijo ao suelo. E ca mesma, xa vou quitar isto daqui que me está estorbando, sabedes? Estorbando ben. Eu acomodo a planta ao árbol e teño as gafas aquí e non estou usando, non serei idiota. Para que non se me mova mentras non o encinto, levo un alambriño destos finos e sujeto ben. Porque, que pasa? Despois, se o encinto, non podo. E si sei o que teño que quitar, o que non teño que quitar e o que teño que comprobar. Porque sabedes que así de repente non queda. Bien. A ver se teño aquí, se non tendo que ser. Isto, se queredes mirar ou queredes pasar, ten que estar en contacto ca piel por un lado. Agora está un pouco floxo, que despois ao apretar podedes pasar. Ao apretar teño que xuntar, ves, deste lado e desto ten que estar así en contacto. Deste dá igual, porque se supón que o patrón vai a ser moito máis groso que a púa. Pero, polo menos por un lado, e canto máis largo se o trozo, moito mellor apretades. Pois ao encintar, se apretades e que unan, que queden así. E isto é fijo que vos sale porque están as dúas plantas vivas, terminan unindo ao final, porque ao ir engrosando, terminan unindo. E podedelo facer á altura que vos dé a gana. E isto de ollo non se pode insertar? Sí, de ollo non. Que? O finxertas non chega a quedarse seco. Non, iso deixalo así e aprétalo. Vamos, non che queda seco se o facedes na súa época, ahora. Se o facedes cando empeza a planta a alongar, que é cando estos brotes empezan a crecer, entonces está a savia arriba e vaiche secar, claro. Eu isto mismo con unha botella de agua. Sí. Tamén, pero iso é... E mete a botella por abaixo, Sí, iso tamén é... Sí. Iso despois, cando tes a estaquilla, non tes o chisme, o árbol, porque dis, bueno, pois ao meu árbol non che deixo poñer ese telar aí. Entonces leva a estaquilla, córtala máis larga e aquí metes a botella. Bien, pero isto é
para coller e facer nun árbol. Ti tes dúas camelias e queres poñer unha. Así é máis fácil, porque de botella é máis fácil que che morra, moito máis. Porque ou se che olvidou agua, ou, bueno, ou polo que sea obstruye. Eu de unha maneira, eu teño un bravo, e así Sí. tes na cantidad de... Entonces aproveitas os bravos e fan con iso. Sí, nos bravos va moi ben. E entonces despois quito o alambre e vou comprobando sempre que me queden iguales deste lado e apretando ca cinta, para que non quede aire entre os dous. Entonces despois quito de abaixo tamén, agora non fai falta quitalo porque iso, pero podo enseñar. Porque é moi fácil. E que a botella, agora te explico tamén. Ir apretando e que a mesma volves a eliminar este outro apoio. Que hai que unhas pinzas, usar o que queirades para xuntar os árboles, porque ti estás forzando un árbol e máis o outro. Pero bueno, isto quedaría así no árbol. Pasaría un tempo, e se o facedes agora pasa o mesmo que cos acodos, alá en setembro, outubro, volven a estar unidiños. Entonces cortades o que é a parte de arriba de aquí, ben cortadiño, facedes un corte ben limpiño, despois arregládelo cunha cuchilla e separádelo aquí do árbol. E quedaron vos dous distintos. E o que diste de botella, pois é unha botella, un vasiño, un cacharriño, é o mismo. Tamén tes que coller, sujetar o alambriño. Claro. Porque a mí me fallaba moito de outra maneira. Sí, bueno, pois, pero a veces, que pasa? Que se obstruye isto, cría aquí un moho na parte de abaixo da estaquilla, de tanto estar en contacto ca agua ou se fai moito calor, cría como un musguillo. Entonces convén de vez en cuando cortarlle un cachiño para que siga outra vez fresco o tallo e vai bebendo. E a veces vai, a veces non vai, tampouco non é... Calquera deles, a veces vai e a veces non vai, pero bueno. Isto si se fai agora nesta época hai moitas probabilidades. Si se espera o mellor a abril, a tal, cando a planta empeza a brotar, entonces non tendes ninguna, porque vai salir por aí a savia, vai empezar a perder savia e non vos peja. É fácil, é bo de facerlo. Simplemente iso. E despois podemos ir aos outros, os de cuña. Bueno, tamén se pode facer un de yema, como diste, que é un pouco tal, pero dá resultado. Para ver se non, porque a veces falla, entonces primeiro podedes insertar na parte de arriba e despois na parte de abaixo, se vos fallou a de arriba. É o único que vos podo dicir. Pero a púa esta non vale moito, a ver onde hai unha púa boa. Isto fai sillas que teñen as follas así moi disparatadas. Miramos así, vale. Isto sería a púa, ide pasando o corto. Fajolle un lado máis ancho que outro, se vos fijades, e agora vos digo por qué. Isto tamén é bo. Esta é unha, esta é outra, máis ou menos é igual, pero esta ten os dous lados iguales e a diferencia é que aquí está máis para arriba e aquí un pouquiño menos, un milímetro ou así menos. Agora vos conto, cando me dedes esa púa, empezamos.
Aí vai o peor. No, eso non vale para nada. Se queredes facer algunha pregunta, podedes, Con arena, bueno, vamos a ver. Podedes usar arena, podedes usar cáscara de pino, podedes usar calquer clase de terra. Vamos a ver, eu esas fixenas en arena. E se usades arena, non usedes arena de río. Usar arena de canteira. Porque a arena de río pasa o seguinte, que trae, ao chover, leva todas as semillas e toda a porquería, e iso queda na arena, e despois bota moita erva alrededor. E se é arena de canteira, non ten semilla ninguna, entonces non vos van botar ervas, e van vir mellor, máis rápido, máis todo. Iso é unha boa pregunta. E se a facedes en cáscara de pino, pois xa leva un sustrato para que crezca máis. Eu a veces mezclo mitad arena e mitad terra desta normal, desta así sueltiña, porque así, cando enraíza, xa ten unha base para ir comendo ela e ir crecendo. Iso é bo que os sustratos, eu esta puxera unha arena, non sei, naquele momento non tiña terra ou algo así, e dixen, bueno, pois vai arena sola. Estábamos de obras, era así o punto. E dixen, mira, aquí hai arena, vou facer unha caixa de... Sí, foi eso. Entonces, bueno, pois eso, se alguna máis pregunta máis tendes, xa sabedes. Ahora ven o peor, para min é o que máis me doi, cortarlle a cabeza a Camelia. Vamos, aquí hai unha que tamén estorba, para que se vexa ben. Esta folla tamén estorba. Bien. Corto a cabeza así a unha distancia que me parece a min máis ou menos. A veces máis baixa, a veces máis alta. Que pasa? Que busco un sitio limpio e liso, que non teña moitas cicatrices, nin troncos, nin nada. Entonces, donde me coincida? Podedelo cortar a esta altura se queredes tamén. Bueno. E primeiro vamos facer o que vos decía eu de arriba, que é o primeirano, para probar. Faise un aquí arriba. Dáselle un corte. Esta aquí así. E métese. Ten que ser así. E métese. Aquí non me coincide ben. Vos que vos coincidan ben, que non colle aire polo medio, Cando metades a estaquilla, e sempre ben dun lado, mellor que dos dous. Vou vos atar un alambriño e vades vendo, porque é conveniente ver. E coa cinta non o vedes. Bueno, se mal non me equivoco, por este lado está ben. Despois, ao apretar a cinta, pasade e veredes. Por ese lado está perfecto. E ao pasar a cinta, procuras apretar ben, que non quede aire. Polo lado da lá. Non ves que por aí coinciden as dúas as xunturas todas? Isto podese facer agora? Si, é que precisamente é agora a época. Ou agora ou en junio. Junio, julio é tamén moi boa época para insertar, porque colle os meses de verano e a camelia e todas as cousas para enraizar necesitan calor. E estou vendo que en esa época a mí me enraizan, teño moitas máis probabilidades que agora, Agora ven o frío, ven a xiada, en fin, que é mellor en junio, julio é máis probable que vos prendan. E agora neste tempo brotan e xa quedan tan bonitas. Por un lado que quede ben, se vos moveu non vos preocupedes, despois ao poñerlle a cinta xa se pega, xa que coinciden ben as... Quito yo o alambre, non, o alambre quito yo sempre, deixolle ao poñerlle a cinta xa non lle fai falta. E incluso, en vez desta cinta, a veces uso da de electricista, que rompe sola ao engrosar o tallo, xa rompe e xa non sufre tanto. Para plantar, que me dixetes, no mes de julio ou agosto?
Sí, finales de julio, primeiros de agosto. É boa época para facer estaquillas, porque como en todo o inverno hasta ahora, no, en todo o verán e toda a parte do inverno hasta ahora non van medrar as plantas, van a estar mortas, dixéramos, están en descanso. Entonces ahora é cando brotan. En ese medio tempo dalle tempo a elas a botar raíces, para ahora ao brotar ter forza para salir. Sí, finales, depende do ano, porque agora temos un tempo bastante raro, brotan distinto todo, fan o demo. Pasa cos frutales, pasa con todo. Ahora prácticamente están con flor. Sí. El que de flor A brotar. a brotar. Sí. Bueno, ¿qué? Bien, ¿no? Sí, sí. Vale. Pues, ¿Y esto qué se hace? ¿En árboles pequeñitos o también se pueden hacer grandes? en árboles grandes también. Vamos a ver, cuando el árbol es muy grande y no se da cortado, yo lo cierro con un cúter de estos grandes, le aliso las esquinas porque todo no se da, los Se bordes puede bien, hacer cualquier rama, ¿no? para que quede esto bien lisito. Ah, sí, sí. Y entonces hay veces que con un hacha, porque ya no tengo, porque el cuchillo va de varios que rompo de darle con el martillo encima. Lo abro, la pongo allí, peto encima para que no Sí, rompa. y abre el tronco Y pongo hacia la mitad. cuatro, uno para un lado, otro para otro, otro para otro. Hago así varios. Y a veces cuando puedo con el cuchillo bien puesto también. Porque yo tengo una camelia que está grande ya, pero es de campana y enseguida marcha. Campana así Sí, sencilla sí, sí, sí. y es blanca. Y me gustaría poder hacer este injerto con otra camelia. Sí, sí, de sí, color. sí. También Pues se pones puede hacer, ¿no? varios colores si Ajá, quieres. muy bien. Y incluso este amigo que os digo yo, llega de aquí, la cortó. Como salen brotes de abajo y sus brotes tiernos enganchan muy bien los injertos, hacen unos patrones buenísimos. Muy bien, muy bien. Pues muchas gracias. Nada. Vamos a ver. Pois eu alambre quito, e iso puxon yo, non sei que me preguntaba, para que o virades. Eso sí se lo quito. Vamos a ver, lo dejé para que lo vieran ustedes, pero este es el más largo, sí. No, es este. Lo vuelvo a poner en su sitio, que ahora no quiere quedarse. Ahí. Y entonces es cuando después se encinta y se aprieta bien para que no quede aire en el medio. Bueno, y esto sí se hace con cinta de electricista, después rompe más fácilmente, si no cuando ya esto pega se quita la cinta y ya está, no hay problema. Que no aprendió ese año porque non todos somos... O ano seguinte, cando podedes facelo, cortarlle ese cacho que vos quedou e facer este inserto. Isto tamén é fácil. Cortas a ramiña e despois con unha cousa fina para que non queden rebordes, faise para que non queda, porque ao mellor que a tixeira machacouse a cáscara, xa sabedes o que pasa, non? Se le hace un corte, y por un lado siempre que coincida, porque no va a coincidir con los dos, pero por uno que coincida. Y podéis volver a hacer lo mismo. Ahora tocamos de ese lado para lá, para que non vos lo movan. Por lo lado de acá, si vedes, está ben pegadiño. E queda un pouco sobresale un pouco porque dice que é bo que así que ao soltar un pouquiño de savia vai creando unha costriña e onde vai facendo o callo. Eso, por un lado que quede bien. Iso tamén vale para os frutales, vale para todo. Vos tiña que decir, porque sodes todos de por aquí seguramente, que ese de arrime, o enxerto de arrime, a min a primeira vez que me enseñou a facer foi un señor que tiña des aquí en Rubiáns, Pepe, que seguramente que todo o mundo conoce a Pepe de Rubiáns. Sí, pois foi Pepe.
Por eso que, aunque eso, foi agradecida, foi a que me empezou a meter nestas cousiñas e tal, e o que el sabía mo enseñou, e despois, pois, bueno, fomos aprendendo outras cousas. A ver se aprendes, E despois de das clases na casa. Bueno, pois, sobre todo, a cinta, alrededor, eu máis a cinta. Eu máis a cinta. Alguén ve a cinta? Aquí. Non sei como facelo para que o vexades, pero bueno, sempre comprobar que queda perfecto, bien. Collo cintiña. Encintar. Non lle boto nada. Encintar e na máis. Que pasa despois? Bueno, pois encinteina, está preparada, pero para que teña aínda máis probabilidades de que me prenda, como isto se supón que está solo, collo unha botella de Coca-Cola, cortolle a parte de arriba e poñolle a boca abaixo. Para que? Para que así isto bota humedad para arriba e volve a caer para baixo e conserva a humedad do enxerto e non se estropea tanto. Non se estropea, non se evapora. Bueno, sale ahora a palabra porque a vellez veñe todas. Pero bueno, deshidrata. Acordoume. Pois non se me deshidrata tanto. Entonces, pois, hai máis probabilidades. O problema é despois para quitalo, pero eu agora últimamente descubrín unha forma de poder quitar a botella, porque claro, se o deixo que brote, o brote queda tan tierno que cada vez que quitas a botella vai ir, e dobla a cabeza para baixo. Volves a poñer, pero termina secando. Entonces, que fajo? Cando vexo que está pegado o patrón e que quere empezar a brotar, xa lle quito a botella. Xa lle quito a botella para que brote sin eso. Porque nos pasaba, todos nos queixamos o mismo, de que ao quitarlle a botella nos morren moitísimos. E era deso, pois entonces agora, cando te vexo que está pegado e fuerte, e iso pasa, dase moi ben nos de julio, porque ten todo o verano para pegar e como non vai brotar hasta ahora, a esta altura, pois agora a esta altura está sin botella xa desde hai meses e brota perfectamente. Nos deste tempo é máis difícil, porque en 15 días ou mellor ou no mes empezan a brotar e ainda non lle dou tempo a pegar. Por eso pasa eso. Se algo máis queredes saber? Non lle abro nada ao plástico hasta que chega a hora esta época. Non, porque vamos a ver, elas reguas xa cando fago estaquillado, reguas por riba e humedezcoas. Despois, o calor se fai, sube a agua para arriba, pero a noite volve a baixar para baixo. E elas mismas fan un riego, como xéramos un circuito cerrado de riego, porque ao pasar pola terra depuras a agua, cando volve a caer, cae limpio, volve outra vez e así sempre. E quedan os minerales sempre na terra. Entón non fai falta. Fai falta destapalas ahora e non máis. Estas, xa che digo, hai o viernes da semana pasada, o sábado de eu con son puntis, destapeinas. E se con destapadas están perfectas. Pensei que me acababa. Algo máis, chicas e chicos? Non? Bueno, pois espero que vos gustare.